Ás veces, precisase dar todo por perdido para que algo inesperado te sorprenda. Pero sempre hai unha posibilidade para a esperanza. Por iso compre esgotar as pistas establecidas se queres que apareza o bonus track. Xusto nese xiro imprevisto, cando parece que xa non queda nada, nacen os relatos deste libro. Bonus track. 22 contos tecidos con letras de cancións e derradeiras esperanzas. É importante agardar. As mellores historias comezan onde remata a melodía. Resiste. Cando a música repouse, entrará a literatura a bailar.